Boiro mosou o seu lado máis solidario cunha festa organizada con motivo do Día Internacional do Cancro Infantil, unha xornada marcada pola música, o chocolate con churros e, sobre todo, polo compromiso coa investigación e o apoio ás familias. A iniciativa partiu por segundo ano consecutivo de Marta Buín, nai de Carlota, unha nena afectada por un tumor cerebral. Esta impulsou o encontro a beneficio da Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. A nivel de madre es una experiencia que, claro, es mala, es negra. Una vez que te lo dicen hasta que lo pasas y todo, es una experiencia mala, pero bueno, lo bueno es después poder contarlo, poder hacer esto por más niños, porque al final nadie está libre desto. A música puxeron aos pinchadiscos Xacobia e Curi, mentres que a veciñanza e visitantes puideron colaborar degustando chocolate con churros ou adquirindo produtos solidarios coa imaxe da asociación. O que reivindicamos e o que queremos é que se visibilice a enfermedade e que se faga a xente consciente de que é unha enfermedade que existe e que necesita o apoio de toda a sociedade. Por eso hoxe reivindicamos o día. A choiva obrigou a modificar os plans iniciais. A cita, prevista na Rúa Peonil, tivo que trasladarse a un local municipal para poder celebrarse baixo cuberto. A pesar do cambio, a participación foi constante durante toda a xornada. Boiro é unha vila que demostra que está apoiando sempre que pode causa solidaria que este relacionado co cáncer infantil. Hai varias familias afectadas que se involucran e que queren botar unha man e desde logo consiguen que todo o entorno se volque e haxa hoxe un DJ, unhas rosquillas, un chocolate e a xente que colabore con a Sanoch. As persoas asistentes puideron facer doazóns directas ou mercar artigos solidarios e todas as recadacións destinaránse á investigación do cancro infantil e á atención ás familias afectadas. La asociación Sanoch ayuda muchísimo, tanto psicológicamente como a los niños, como en todo. Estamos acompañando cada día, detectando as necesidades que pode ter unha familia que pase por isto en Galicia, pero é importante para nós recibir este apoio para podernos devolver ese apoio transformado para as familias que están pasando por isto. O que está claro é que cada un dos nenos que padecen este tipo de enfermidades son un exemplo de fortaleza e superación, como o caso de Carlota, quen a pesar das circunstancias segue adiante cun sorriso. Bien. ¿Cómo te encuentras? Bien. Veo bien que este año te dejaron muchas cosas por ahí, ¿se te gustaron a mí? Sí. Sí. ¿Y hiciste muchos amigos en Santiago? A ver, cuéntame un poquito. A ver, cuéntale, ¿qué tal en el hospital? Bien. A organización agradeceu a implicación de colaboradores e participantes nunha xornada que, máis alá da recadación económica, buscaba dar visibilidade á realidade que viven moitos nenos e nenas e as súas familias.